Non podemos seguir tratando a Ría de Vigo como un grande sumidoiro. Non ten xustificación, ningunha xustificación que en canto se producen choivas se repita unha e outra vez o vertido de augas sen depurar directamente ao mar, tal e como ven de volver suceder nas últimas horas desde o aliviadeiro do colector do dique do Náutico, onde se puido comprobar a presenza de residuos fecais na propia auga. Por iso, desde o BNG vamos demandar ao Goberno Municipal de Abel Caballero que realice unha revisión exhaustiva de toda a rede de saneamento, nomeadamente naqueles puntos que teñen posibilidade de vertido directo ao mar e adoptar todas as medidas que sexan necesarias para evitarmos que esta situación se volva a repetir. Porque non podemos aceptar que haxa ámbitos, como é o caso do Náutico, no que se teña constancia de vertidos de augas residuais sen tratar desde hai máis de 20 anos. E resulta especialmente intolerável tendo en conta que as viguesas e os vigueses pagamos no recibo da auga un dos saneamentos máis caros de toda Galiza. A Ría de Vigo é un ecosistema de enorme valor ambiental, non unha xigantesca cloaca. Dificilmente poderemos evitar a presenza de elevados niveis de E. coli no noso litoral que provocan que se teñen que clausurar praias se o Concello non actúa con decisión e con firmeza para garantir algo tan básico como que non se vertan augas sen tratar ao mar.